escoítase? Pois non sei. Hai algún pequeno... Boa tarde, agora sí. Non? Si non falo sen micro, que eu... Hola. Boa tarde. Da Real Academia Galega que está en Cervo e entón non vai poder vir. Esta é a terceira xornada que organizamos desde o Grupo de Traballo, Pensamento e Ensayo da Real Academia Galega. Este grupo de traballo pretende contribuir á creación de pensamento alternativo, contrahexemónico, construir a idea de que Galicia ten futuro e que é posible vivir nun lugar que é moito máis que un lugar para o extractivismo. E este é un pouco o propósito. Ollar as mulleres. Ollar as mulleres. As mulleres traballando colectivamente. As mulleres palillando. As mulleres envasando sardiñas. As mulleres turrando das redes na icónica foto tomada no Pindo que podía ter a banda sonora dun blues, pero o que ten é aquilo, xa sabedes, de agora mulleres, para arriba! Entón, dunha dúcia de mulleres turrando das redes. Isto é o que viu Ruth Matilda Anderson. E isto é o que ollou dun modo diferente. O que ollou nas súas fotografías e tamén nesta monografía de 500 páxinas, vou na pousar porque pesa un pouco, e tal vez porque Ruth Matilda ollou o invisible, o traballo das mulleres que era invisible, e estamos falando de hai 100 anos, porque Ruth Matilda Anderson estivo en Galicia 18 meses, entre 2024 e 2025, marchou e volveu, e a súa segunda viaxe precisamente acabou o 31 de maio de 1926, por tanto, fai 100 anos. E ollou invisible e, paradoxalmente, tal vez por iso, este traballo esta monografía, este traballo etnográfico dunha muller que fixo traducións pioneiras e que fixo observacións pioneiras, quedou invisibilizado até Alba Rodríguez Saavedra aplicar a súa ollada violeta, análise feminista, a por que ocorre isto e traela para nós. Entón, hoxe, pois, temos a fortuna de contar con 3 persoas que nos van a axudar a coñecer mellor o traballo de Ruth Matilda Anderson. Son moi importantes, teño que decir que cando eu as convidei, cousas que ocorreron despois non ocorreran, o sea, premios, distincións e cousas así, pois ocorreron despois. Daquela, pois, Alba Rodríguez Saavedra, que é investigadora na Universidade de Vigo, e estivo implicada en traballos sobre Ruth Matilda porque traballa na fundación desde hai tempo e ademais é a traductora, eso tal vez o pode contar ela, porque por fin esta monografía de 500 páxinas vai estar en galego para que sexa accesible. E sobre todo é a persoa que nos descubriu algo novo, que era todo ese traballo de Anderson. Dicía que entre a convite e isto tivo un premio, ese ensayo tivo o premio Follas Novas de ensayo na 6, a libros de 2025. Ben, que dicir de Brais Lorenzo? Tamén, desde o comezo, pois parecía que sendo tan importante o traballo como fotógrafa de Ruth Matilda, pois había unha persoa, pode haber alguna máis, pero bueno, eu as imaxes que coñecía eran as de Brais, que estaba ollando o
o mesmo tipo de cousas, as marxes, que ollou Ruth Matilda, non? No proxecto Habitar o Baleiro, cousa que eu tamén descoñecía cando propuxen contalo, que Alba está tamén nese proxecto, xunto con Claudia Morán e outras persoas. Un proxecto sobre Galicia. El, entre o convite e isto, viu o, a ver se o digo ben, o World Press Photo Award, que recebeu hai nada, a outra semana, e que recoñece un traballo impresionante e emocionante, que é o traballo sobre os incendios do ano pasado, que web, se non o coñecedes, pois realmente vos lo recomendo moitísimo. E tamén, pois a parte da teoría, está ben, porque non se mirou para os traballos das mulleres, e iso ten algúns motivos, e está nunha estrutura, e entón por iso é importante ter Ana Cabana, e vou dicir, aínda que ela está intentando esquecelo hoxe, que neste momento é a vicerrectora de Cultura da USC, onde sabedes que temos por vez primeira unha muller, Rosa Crujeiras, como reitora, e Ana, pois é vicerrectora de Cultura nese equipo cocal. Agradezo a todos os tres moitísimo que viñesen, porque sei os requete ocupados que están, e Ana está dedicada a súa investigación a traballos precisamente a investigar sobre os traballos das mulleres, o traballo das mulleres e os traballos das mulleres no rural. Entón, pois, creo que realmente é difícil xuntar un equipo tan maravilloso. Entón, eles van falar agora, e despois de cando cada persoa fale o relatorio, pois teremos un pouco de tempo para facer preguntas, e ao final un pouco máis, e despois poñerán o ramo pandereiteiras de cantigas e agarimos. Entón, pois, grazas de novo a todos vos por, en vez de estar na praia ou na piscina, que está tan perto, estar aquí participando. Na liña de Marilar, moitísimas grazas a todo o mundo por estardes hoxe aquí, por cambiar a praia por nós. Isto é absolutamente bárbaro, así que de entrada xa, milleiros de grazas a todas e a todos. Evidentemente, moitísimas grazas a quen con tantísima amabilidade nos convidaron para estar hoxe aquí. Marilar, moitísimas grazas por organizares sempre actos como este, que son de encontros de saberes e de coñecementos. Moitísimas grazas, por suposto, á Real Academia Galega, unha institución referente, evidentemente, para a nosa cultura, por supostísimo. Moitísimas grazas á Fundación Luis Seoane por deixarnos este espazo, mentres na Real Academia continúan con esas obras que van deixar super fetén. Así que moitísimas grazas tamén á Fundación Luis Seoane. Que máis dicir? Pois que para min é un auténtico orgullo poder estar hoxe aquí, por estar con vos, evidentemente, por falar de Ruth Matilda Anderson, por supostísimo, e por compartilo con Brais Lorenzo, con Ana Cabana Iglesia, porque son dúas persoas que eu admiro profundísimamente. Con Brais teño aventuras en zonas inhóspitas, momentos impresionantes, e con Ana pois teño unha amizade que, bueno, nos uniu no seu momento a partir de Ruth Matilda Anderson, e aquí estamos, seguimos juntas e a por todas, claro, evidentemente. Así que, bueno, sen máis, necesito tamén darlle as grazas a Hispanic Society of America, neste caso máis concretamente a Patrick Linegan, porque sempre coa súa axuda foime posible conseguir un traballo que, como ben dicía Marilar, pois tantas alegrías me está reportando. Ben,
comezamos xa e comezamos moi na liña do que era esta apertura. A miña comunicación titulase Traducir para visibilizar a Galicia en femenino plural que reivindicou Ruth Matilda Anderson. Francamente non vos agacho nada, quero dicir, o título é sumamente transparente, está todo aí moi claro. Pero imos empezar, e se vos parece, empezamos cunha pequena introdución tamén para saber quen era Ruth Matilda Anderson, porque máis ou menos temos unhas ideas, pero resulta que entre esas ideas que temos e as realidades, por veces hai unhas fendas inconmensurables. Pois ben, Ruth Matilda Anderson, que vedes aquí en dúas fotos diferentes, foi unha muller que nós, en Galicia, coñecíamos como fotógrafa, pero foi unha muller fotógrafa, mestra, decoradora de interiores, etnógrafa, traductora, ensaísta, vaya, o que se fose un home sería poliédrico e multifacético, pero como era unha señora, pasou a nós como fotógrafa. Brais, non desmerezo, ti xa sabes por onde vamos. Ben, pois esta señora chegou aquí a Galicia con unha encarga moi determinada o 7 de agosto de 1924 e chegou acompañada polo seu pai, porque viña para protexela da xente agreste de Galicia. Non, mentira, non viña por iso o seu pai. O seu pai viña acompañando, porque esta muller xusto acababa de pasar unha ruptura sentimental moi profunda, e na súa familia estaban francamente preocupados polo estado emocional de Ruth Matilda Anderson. Así que seu pai veu como apoio. Tamén é certo que, afortunadamente, seu pai era fotógrafo de formación, cousas que pasan, e foi unha fortuna que despois a puidese orientar en momentos en que ela realmente se viña abaixo, porque Galicia foi o seu bautismo de traballo, e en Galicia topou todos os problemas que pode dar, por exemplo, a nosa luz, que a volveu absolutamente desquiciada en certos momentos. Ben, isto na primeira viaxe. Na segunda das viaxes, que como comentaba Marilar, a súa expedición estivo fraccionada en dous períodos, na segunda das viaxes veu acompañada por esa muller que aí está comendo así como que medio agachada, que é Frances Spalding, outra das conservadoras da Hispanic Society of America. A segunda das viaxes foi menor en canto á extensión do tempo, pero tremendamente frutífera. Entre outras cousas, por qué? Porque na primeira xa Ruth Matilda Anderson aprendera cales eran os trucos realmente da nosa terra. Ben, para poder comprender un pouco máis a figura de Ruth Matilda Anderson como investigadora dentro de Galicia, é imprescindible falar de Archer Milton Huntington, este señor de aquí. Este home foi o fundador da Hispanic Society of America no ano 1904. E por qué? Pois porque era un filántropo empedernido e, aparte, un declarado hispanista. E por que foi iso? Bueno, pois porque tivo unha nai excepcional, tamén é certo que un patrimonio absolutamente extraordinario, que permitiu que a súa nai o levase de excursión sendo adolescente por Europa. A que? Facendo que? Pois visitando as pinacotecas nacionais europeas. Pois claro que sí, algo normal para un raparigo de 12 anos visitar as pinacotecas. Entón, claro, con esta formación, este home realmente quedou absolutamente encandilado do continente europeo, especialmente de España. E dentro de España, especialmente non de Galicia. No, en absoluto, no, do sur. El de Galicia realmente non di cosas moi positivas, así que esta parte de Archer Milton Huntington ímola deixar para outro día. Agora ímonos centrar en que este home tiña unha idea moi clara do que quería construir coa Hispanic Society of America. El quería construir, como víamos antes, perdón que vos cambie de diapo, unha biblioteca pública gratuita, museo e institución educativa. É dicir, tiña unha ollada filantrópica moi marcada. E para iso, para conseguir esa institución hispánica que el buscaba, o que decidiu foi crear un grupo de investigación moi potente e comandado por el dentro da Hispanic Society. Integrouno sobre todo de mulleres e sobre todo religiosas. Todo ten un porqué, evidentemente. E a indicación clara que se lles transmitiu foi que había que coñecer o rural. De feito, aí tedes destacado, España coñécese no rural. E por qué? Pois porque desde o seu punto de vista, realmente a industrialización tremenda que estaba xa sucedendo nos anos 20 ia acabar ia acabar con toda esa cultura galega tradicional e que a un tempo moi escaso todo iso acabaría esmorecendo e, polo tanto, imposible de retratar. O cal facíase imperioso enviar conservadoras, mulleres, insisto, sempre, para retratar esas realidades que desde a Hispanic Society consideraban en perigo de extinción inminente. Ben, Ruth Matilda Anderson ven a Galicia, está durante as estadías que comentamos, e froito desa investigación
13 anos despois de marchar de Galicia, publica este libro. Marilar, tamén teño eu o meu exemplar. Aquí temos moito. Pois ben, dentro deste libro, dentro destas 500 páxinas, o que sucede é que Ruth Matilda Anderson traza un retrato da Galicia que ela visitou. É unha Galicia deses 2 anos, nesta ocasión, neste volume que se titula Galegan Provinces of Spain, Pontevedra en La Coruña, neste volume só van esas 2 provincias. Titulándose Pontevedra en La Coruña, intuímos un Lugo Ourense que nunca foi, pero que intuímos que debeu de estar no seu pensamento. Non sabemos os motivos desta ausencia. Pois ben, dentro deste Galegan Provinces, o que temos son, e isto é importantísimo e precisamente é a clave da miña investigación, son unhas traducións de Rosalía de Castro. Vemos aquí unha escolma delas, de acordo? Están dentro destas páxinas en inglés. E é curioso porque son traducións que van directamente desde o galego ao inglés. Non pasan polo castelán, son absolutamente directas. E por que podo afirmar isto? Porque moi contrariamente ao que pensan na Hispanic Society of America, Ruth Matilda Anderson equivocouse moitas veces, afortunadamente para nós, porque iso a min permitiume descubrir que eses erros significa que non houbo intermediación. Polo tanto, sabemos que é unha persoa que traduce a Ruth Matilda Anderson a Rosalía de Castro directamente desde o galego ao inglés. Non pasa por intermediación e é que aparte, neste volume de aquí, publicado no ano 1939, están, que eu saiba, o maior número de poemas e textos rosalianos traducidos nun volume ata o ano 1964. E eu, en ningures, que eu saiba, encontrei rexistro, nin en catalogación, nin en antoloxía ninguna, que dese conta deste tesouro aquí. Polo tanto, esta foi a parte inicial da miña investigación, o que me levou a ver exactamente que era o que acontecía. E ben, o que aconteceu foi que eu descubrín que, efectivamente, tal e como se titula a miña comunicación, traducir pode significar visibilizar. E por que digo iso? Ben, porque a traducción pode ser un arma de dobre fío, pode ser unha especie de materia viperina, pero neste caso a traducción é nos moi interesante como instrumento que se produce desde as marxes. E por qué? Pois, por exemplo, teñamos en conta o que di Louise von Flotow, esta teórica de aquí. Ela di que a traducción, pensada desde un punto de vista feminista, pode darnos 2 formas novas de entender. Unha delas implica unha translación dun sistema a outro sistema de textos asinados por mulleres, é dicir, desde unha cultura a outra cultura, pásase textos que asinan mulleres e coñécense. Ou ben, o que nos pode dar, aplicando o feminismo a traducción, é o de que recuperemos dentro da nosa propia cultura textos que nos quedaran atrás, voces que nos quedaran ocultadas. E de aí que esa traducción implique precisamente esa visibilización. Pero non é a única, porque, por exemplo, pasado o tempo, Christian Stahler tamén nos indica precisamente esa reivindicación da traducción como un modo de contrahexemonía que comentaba antes Marilar. É dicir, sendo un oficio, sendo unha disciplina que se sitúa nas marxes, é moi posible que ese oficio, esa disciplina, reivindique esas propias marxes e, polo tanto, vaya creando todo un sistema de subversión. E, por exemplo, Olga Castro e M. Kerkun, outras 2 teóricas tamén, indícannos que o que sucede cando combinamos traducción e feminismo é que debemos intentar poñer a tradución ao servicio do feminismo. Para que? Para ir trasladando esas ideas que coa teórica primeira da que falábamos nos animan a recuperar esas voces ocultadas ou a intercambiar coñecementos. Pois ben, a traducción é iso, é un mecanismo para visibilizar, pero que tamén é un mecanismo que serve para desenmascarar. E no caso de Ruth Matilda Anderson vese con moitísima claridade. Estamos falando do ano 1939, que é cando se publica este libro. Evidentemente non vos teño que contar do horror que pode significar España no ano 1939. Polo tanto, recibir calquera tipo de produción cultural en España no 39 ou no exilio do 39, pois, en fin, absoluto desastre, evidentemente. Pero hai moito máis tempo despois do 39. E hai moito máis tempo despois do 75, do 78. Pois ben,
Que sucede neste libro? Por que digo eu que Ruth Matilda Anderson desenmascara a partir da traducción? Porque Ruth Matilda Anderson preséntanos aquí unha selección, evidentemente súa, propia, de textos rosalianos. E que fai con esa selección no ano 1939, e insisto moito con isto? Pois achegarnos unha Rosalía de Castro que nada tiña que ver con esa Rosalía de Castro que despois estivemos coñecendo nos anos 70, nos anos 80. Non era xa esa. Era unha Rosalía de Castro que se manifestaba reivindicadora, absolutamente reivindicadora das mulleres. É unha Rosalía de Castro que se ve con toda a súa retranca. É unha Rosalía de Castro que se ve como se posiciona, pero non é esa outra Rosalía de Castro que se laiaba, esa máter dolorosa. Non o é. Xa aquí, Rosalía de Castro estaba desenmascarada. De feito, aquí teño uns extractos tirados deste libro no que realmente ela dá conta deses testemunhos que son absolutamente antagónicos con esa visión tan laiante da poeta, non? Logo a maiores desenmascara tamén traducindo as mulleres do noso rural. E como fai esas traducións? Ás veces fainas de maneira directa e outras veces faina de maneira indirecta. Por exemplo, de maneira directa, cando as mulleres, as leiteiras, supoño que vos dades conta desa foto icónica, non, das mulleres leiteiras que van atravesando o Pindo. Ben, pois cando esas mulleres lle piden por favor que as leve canda ela a América, que queren marchar, que os homes que lles marcharon todos e que elas son 5 mulleres por cada home e están desesperando neste curruncho perdido do mundo. Pero non só aí, senón, por exemplo, cando nos fala das mulleres de Muxía, e entón coméntanos o que tedes na segunda das citas. As mulleres de Muxía comezaban aos 3 anos e medio ou 4 a manexar os palillos e continuaban ata que os anos ou a morte lles paralizaban os dedos. Era unha bendición o que facían, porque cando o mar estaba demasiado bravo como para que os homes saísen a pescar, moitas foron as familias que se salvaron da fame grazas a esta industria das mulleres. E aquí entrará Ana con moitísima máis coñecemento e moitísima máis fondura do que eu tan sequera podo abranguer. Pero este feito de chamarlle industria a ese traballo das mulleres é unha auténtica subversión, porque pasa de ser esa artesanía, eses traballos, para ser traballo, de verdade, tal e como é a comunicación de Ana. Pois ben, esta é a parte na que a traducción actúa realmente como un instrumento de visibilización e de desenmascaramento, pero que hai máis, moitísimo máis. Volvemos outra vez á desesperación das mulleres en Camariñas, que están soas, que tecen, que viven unha vida monótona. E despois, unha reivindicación curiosísima que me pareceu tremendamente interesante, porque si me dá a pauta desa visión centrada nas mulleres, aínda que ao mellor ela non fose consciente, Anderson, de que se centraba tanto nelas. Pero realmente fixadevos nisto. Tamén había, está falando da nosa literatura medieval, tamén había, especialmente no século XIII, mulleres iograresas que gañaban a vida actuando tanto en palacios como para o pobo. É dicir, estánolas colocando exactamente igual que o resto dos homes, dos trovadores e dos xograres da súa época. Por lo tanto, isto constitúe, por supostísimo, unha reivindicación, fose ou non plenamente consciente ela do que estaba construindo. E así, deste xeito, e isto é unha auténtica maravilla, poder citar xente que ten un adiante, isto é glorioso, a verdade é que sí, porque gracias a este xeito, nós, as mulleres, a maioría, podemos encontrar o noso pasado, e tal e como di Ana Cabana Iglesia, dámoslles luz ás invisibles dentro dun grupo xa invisibilizado pola historiografía. Por iso a traducción é un instrumento fundamental tamén para coñecernos e para recoñecernos. E senón, ademais dos textos, temos as imaxes. E as imaxes, evidentemente, son retratos dun momento, ben sabe Brais, que lle vou contar eu, o el presfoto, verdade? Pois o que fan, pero ese momento existe. Non é un momento manipulado, ese momento está aí. Isto non foi un escenario traído para a súa imaxe. Estas mulleres estaban carrexando a olería. Esa muller de aí estaba descargando os ladrillos para unha casa no Pindo, porque o barco chegaba hasta aí, pero logo había que atravesar o monte a pé, con esas cargas no Pindo. Volvemos outra vez descargando, estas tamén son no Pindo, logo levando as algas, logo alimentando nunha casa, porque as mulleres estaban dentro e estaban fora, pero as mulleres estaban fora tamén, non se nos esqueza. E as mulleres repartían o correo, como esta señora de aquí, como esta moza de aquí, que era a carteira da Costa da Morte. E esa señora repartía, esa rapaza, esa moza,
repartía o correo por toda a Costa da Morte. E por que ela? Porque non chegaban os coches, non chegaban os vehículos, e repartía ela. E despois as mulleres tamén rexentaban fondas, como esa señora da colá, que case parece a casa de Bernarda Alba, verdade? Pois esa señora de aí era a dona da súa fonda e rexentaba a ela. E ela levaba un control do que dá boa fe Ruth Matilda Anderson, un control minucioso, non se lle escapaba absolutamente nada. E as mulleres estaban nos mercados, e cos nenos estaban nos mercados, e as nenas tamén repartían e andaban nos mercados. E como vemos en todas partes, ou por exemplo carrexando polos e chamando a atención enormemente de Ruth Matilda Anderson, porque esta muller de aquí que carrexaba os polos en Vigo tiña un bigote impresionante. E de feito así tal cal se anota neste libro. O do bigote desta muller debía de ser extraordinario. E eu, que vin a foto en alta e con contafíos, douvos boa fe. E as mulleres estaban, como dicía Marilar, estaban no Ézaro. As mulleres turraban das redes. E por que turraban as mulleres das redes? Porque eran máis baratas que os bois. Porque era máis barato contratalas a elas que contratar os bois. Sabedes por que, entre outras cousas? Porque os bois non tiñan cuidado coa captura que traían, pero as mulleres tiñan cuidado e, polo tanto, non se perdía o produto que se recollía do mar. Pois ben, as mulleres seguiron en todas partes como víamos coas leiteiras e envasando as sardiñas como víamos nas conservas, pero tamén eran as amas de cría, eran as que aleitaban os nenos noutras casas. E aquí vámonos deter un segundo, si me é posible, como podo parar? E aquí vámonos deter un segundo, porque simplemente quero rematar, aproveitando que estábamos vendo toda esta reivindicación do noso pasado, toda esta existencia dunha realidade máis ou menos oculta ou ocultada, máis ou menos invisible ou invisibilizada, e como a traducción e como a fotografía, e isto é curiosísimo porque, que casualidade, son dúas disciplinas que tradicionalmente se consideran como inferiores dentro das xerarquías creativas, non? E como son precisamente estas dúas, quizáis aí seguindo a Cristiane Stalaer, as que nos reivindican, as que nos descobren un mundo nas marxes. E ben, simplemente para concluir, quero lervos un pequeno texto que lín no seu momento grazas a unha invitación que me fixo Claudia Morán Mato, grazas Claudia, para colaborar en Luces e que me parece atinado sempre, ou case sempre procuro acabar con elas miñas intervencións, porque creo que acaba de pechar o que realmente quero transmitir. Ruth Matilda Anderson ofreceunos en 1939 un libro co que superar o silenciamento milenario das mulleres na historia. A súa palabra, que desbarataba neste proceso de reivindicación a persistente manipulación da intelectualidade galega, alzábase clara para reclamar o noso pasado en feminino plural. E quizáis por esta relectura necesaria, pero contraria aos intereses canónicos, non tivemos ata case hoxe en día noticia dunha obra na que as mulleres galegas e Ruth Matilda Anderson recuperan a súa voz na historia. E este dilatado proceso de ocultación ten unha consecuencia directa no noso presente e no noso futuro. Déixanos órfas de referentes, de espellos onde mirarnos. E de aí a relevancia da reivindicación de Rosalía de Castro ou de Emilia Pardo Bazán e do eco que delas se fixo, achegando textos e imaxes Ruth Matilda Anderson. Nas súas páxinas está, por fin, a vida das miñas referentes. Está a miña bisaboa, viúva de morto e nai de 9 fillos que sacou adiante mentres ela malvivía comendo carrouchas no monte. Está a miña avoa, viúva de vivo, obrigada a enloitarse e pecharse na casa mentres el volvía a casar na outra beira do Atlántico. Está a miña avoa, que sempre tivo unha cunca de caldo e un feixe de palla para quen chamaba na porta pedindo. Está a miña avoa, nai solteira, espontaneada, quen por cartos tivo que emigrar a máis de 1000 kilómetros da súa meniña. E está a miña nai, nacida na Corte da Vaca e a quen esas pesetas evitaron ir descalza de nena. E canda elas están, en definitiva, todas as que pelexaron cada día da súa vida por nós. Moitísimas grazas.
Estaba acceso. Está. O collo meu, non? Espera. Ben, pois temos un pouco de tempo para preguntas. Como Alba como é, pois quería decirvos que este é o ensaio que é Ruth Matilda Anderson, traductora das Marxes, que vos recomendo moito porque é difícil que nun ensaio pois nos descubra cousas novas. Non sei, xa digo, temos un poquinho de tempo. Si queredes facer alguna pregunta a Alba ou algún comentario. Como adoita ocorrer, ao principio a xente non pregunta, entonces voulle preguntar eu. Mentres, a ver se vos animades, se a pregunta é, porque no ensaio falas, pero aquí pasou bastante rápido, por que, como interpretas ti, que este traballo etnográfico e este traballo de traducción, que polo menos as traduccións podían estar nas bibliografías, pois foi ignorado. Pois precisamente por esa postura contracanónica, precisamente por iso, porque Ruth Matilda Anderson preséntanos primeiro unha Rosalía de Castro que nada tiña que ver coa imaxe da Rosalía de Castro que se estaba transmitindo e que era a imaxe asentada, non? E despois porque ela no seu libro non están, nas páxinas centrais do seu libro, non están os nomes propios dos nosos prohomes da intelectualidade galega, non están os nomes das mulleres, pero os deles non están. Agora ben, as súas obras están case todas consultadas e están case todas listadas ao final nas referencias bibliográficas, pero non están os homes no corpo central do libro, no corpo central están as mulleres. E é moi interesante neste sentido porque cando falamos ademais de estrategias de manipulación, que son as que se adoitan a aplicar cando o canon quere gobernar e encher de cousas as marxes, non? Neste sentido, hai algunhas que son extremadamente burdas, logo depende dos momentos, pois vanse sofisticando. Pero unha delas, por exemplo, é a da ocultación, non? E ás veces simplemente por ser o burdas que son tremendamente simples, pero tremendamente complexas de detectar. E, por exemplo, nós falamos agora, sin problema ningún, e asumímolo todos, non? E todas, que Rosalía de Castro fora deturpada. Rosalía de Castro foi deturpada. A súa visión, tanto persoal como literaria, foi deturpada. Trasladaronos unha visión que non era. A cuestión é tan simple como pasar da voz pasiva á voz activa. Rosalía de Castro foi deturpada. Quen deturpou a Rosalía de Castro? E ás veces é unha cuestión que parece tan sinxela, pero que é sumamente complexa. Por que? Porque realmente os mecanismos funcionan. Por iso son trampas e arañeiras nas que caemos todas, esteamos previdas ou non. Sí, a ver. Espera que che dan o micro. Perdón. Rosalía di algo, Rosalía, Ruth Matilda di algo de como conseguiu, dado o que din que temos este carácter os galegos cando menos non moi abertos de entrada, como conseguiu que lle abriran os seus fogares? Pois, primeiro de todo, porque o señor Huntington era moi intelixente e moi arteiro, e entón constituíu un equipo feminino. E, evidentemente, se se quere ir a un lugar no que se describimos como que había un home por cada 5 mulleres, pois o doado será entrar nas casas das mulleres e que con maior facilidade o fará será unha muller, evidentemente. E logo por unha cuestión lingüística. Quen realmente pode acceder aos lugares e pode gañar confianza é quen nun primeiro momento intercambia e consegue ese trato de confianza, e perdón pola repetición inicial. Nun primeiro momento ela foi en castelán e de feito no libro hai unha progresión que ela mesma describe como vai pasando do castelán ao galego, non? Como ademais ese mergullamento na nosa cultura se vai producindo, pero que despois ela xa utiliza o galego. Entón, claro, esa relación, ese vencello que se crea a partir desa conexión lingüística é unha das claves, para min esenciais, para esa entrada de Ruth Matilda Anderson plena na nosa cultura. Mais preguntas? Sí. Espera, micro.
que elixiu Galicia e non outra parte do mundo? Esa é unha boa pregunta. En realidade, a elección non foi súa. Foi unha decisión de Archer Milton Huntington. El repartiu entre as conservadoras que había na Hispanic Society de diferentes territorios. A Ruth Matilda Anderson tocoulle Galicia. Supoño que pensou que, dado que era unha muller que procedía de Nebraska, territorio agreste tamén e potente, dixo, pois está a Galicia. E por qué? Pois como a él non lle gustara especialmente Galicia e pensaba de nós que éramos eso, unha zona medio salvaxe, pois dixo, a de Nebraska para aí seguro, seguro. Entón, o sea, foi un criterio que seguiu o propio Huntington. Con todo, este foi o seu primeiro destino, pero que despois estivo en Asturias, estivo en Zamora, estivo en Extremadura, estivo en Aragón, estivo en Canarias, estivo en Marrocos, estivo en Brasil, estivo en Andalucía, non sei se me deixo algún outro, pero Portugal, evidentemente tamén, e seguro que me deixo algún outro sitio máis. Pero para que nos fagamos unha idea da importancia de Galicia en Anderson, é que o seu fondo, o fondo completo fotográfico de Anderson na Hispanic Society of America é de 15.000 imaxes. 5.000, con todos estes lugares que vos acabo de citar agora, 5.000 son de Galicia. Algo lle debeu de impactar, Alguna pregunta máis? Si, ali ao fondo. Eu quería saber si se coñece cal foi a reacción da... Non se escoita? Ahora sí? Hola. Quería saber si hai algunha nova con respecto a cal foi a reacción da Spanish Society ao recibir todo o traballo de Matilda, non? Cal foi a reacción da propia sociedade. Gracias. Da Spanish Society, sí, da entidade. Foi gradual. Nun primeiro momento, sí que houve indicacións de como podía mellorar, de cales eran os obxectivos que ela tiña que fotografar. De feito, houve un momento en que ela estaba demasiado dedicada, así o reprochou Huntington, demasiado dedicada a fotografar pazos, cregos, xente aristócrata. Entón, que a ver se podía un poquichiño desviar a mirada cara o que era realmente o interese do asunto, que era o rural, non? Entón, ese foi nun primeiro momento e tamén houve indicacións técnicas. Xa vos comentaba que precisamente Galicia foi o seu bautismo, polo tanto, era de esperar que iso sucedese. Cando ela chegou aquí, cando a ela se lle encargou esta expedición, para poder abordala, o señor Huntington, por cousas que pasan, decidiu que lle rescindía o contrato como conservadora traballadora da Hispanic e que a tiña como autónoma. Entón, realmente o que ela iba facendo era que iba gañando o seu xornal a medida que iba enviando as fotografías. Polo tanto, e dado que ela viviu e se alimentou, asumimos que pensaron que era un bo traballo. Sí, que lle pagaron ben en condicións e que despois, ademais, a volveron contratar e, de feito, morreu vinculada á Hispanic Society, donde acabou sendo, ademais, conservadora do traxe. Xa nunca máis volveu publicar un libro como The Galegan Provinces of Spain, nunca máis. O resto das súas obras, das súas monografías, son única e exclusivamente vinculadas ao traxe, pero sobre estudos culturais, só Galicia. Sí, claro. Nada, dese fondo que comentas, o interese por Galicia, ademais constame que mercou fotografías ou fixose con fotografías de outros profesionais daquela época. Bueno, se podes contar algo diso, hai algunha, non sei, un listado ou contabilizar cantas imaxes desas ou... Pois non sei o número de imaxes que ten, pero sí que era unha práctica habitual dentro da Hispanic combinar tanto a súa propia produción como despois recoller traballo local. Entre outras cosas porque querían tamén observar cal eran as realidades que o mellor se lles podían estar escapando e ter un pouco máis de coñecemento do seu medio. Aquí sí que é certo que sei que estivo en Vigo no estudio de Casado sí que estivo. Despois non teño constancia de moitas máis, pero claro, nesa parte precisamente é a que non é tanto miña e na que eu menos me centrei. Eu levei sobre todo a parte de traducción, pero na Hispanic sí me consta que teñen unha clara listaxe de todos aqueles estudios ou de todas aquelas persoas ás que sí lles mercou fotografías. Sí, todo iso está perfectamente documentado.
Ben, pois moitas grazas a Alba de novo e agora pasámoslle o testemunho a Brais Lorenzo. Eu marcho xa. É que... Sí. É boa xente, non? Non fai falta. Sí, porque vai polo tal.
Bueno, pois casi teño que marchar daqui, porque non funcionaba isto. E ademais tiña aquí uns textos para ler e tampouco funcionan. Entón, despois deste relato maravilloso, eu vou tirar millas. Moitas grazas por vir, é unha honra estar aquí. Moitas grazas, Marilar, polo convite. A verdade é que cando me convidaches eu duvidei un pouquiño porque non sabía moi ben que pintaba eu aquí. Pero, vamos, despois dime conta de que sí que levaba certo tempo percorrendo o territorio galego e que o que podía facer era mostrar imaxes de mulleres que eu me fun atopando polo camiño e intentar darlles voz e contar un pouquiño as súas historias. E tamén, obviamente, que quería estar aquí para aprender das miñas compañeiras, relatoras, e por eso estou, pero non o tiña nada claro e o problema coa presentación tamén me estaba indicando o mesmo. Entón quería comezar pois un pouco mostrando algunhas imaxes de Ruth Matilda, pouquiñas, pero que creo que gardan certa relación co que eu vou facendo neste traballo do proxecto de Habitar o Baleiro, e tamén me gustaría incidir na cuestión técnica, que a verdade que me alucina bastante pois a calidade das súas fotografías, atendendo sobre todo as limitacións que tiña ela por aquel entonces, non? Digamos que agora é moito máis sinxelo e máis doado facer boas fotografías que no seu tempo, non? Incluso que me identifico moito con este tipo de retratos, pois esa luz que busca nese retrato desa fiestra. E como digo, pareceme, ademais de todo ese valor de carácter documental, histórico, pareceme que a nivel técnico e artístico é unha gran fotógrafa. E, bueno, a mí tamén sempre me gusta imaginar o meu traballo, pois se chega vivo 100 anos despois, pois tamén concibo un pouco os meus proxectos así. Tamén estudei xeografía e historia e gústame pensar pois como serán vistas as fotografías dentro dun tempo e creo que a fotografía pois ademais sempre gaña, non, co paso dos anos e bueno, como estamos vendo pois no propio traballo de Ruth Matilda pois ten un valor inmenso. Entón, xa indo ao proxecto de Habitar o Baleiro, o que vou facer é ir mostrando imaxes, non, de diferentes mulleres, como digo. Un pouco a idea xeral do proxecto, no que estamos varios compañeiros e compañeiras e levamos facendo durante varios anos, pois é mostrar as sombras e as luces da situación do rural en Galicia. O que esmorece, pero tamén o que agroma, non? Tamén queremos dar un relato esperanzador, porque creo que é o que nós podemos facer por o rural tamén, non, como profesionais, mostrar esa parte de que aínda hai vida, aínda hai certa esperanza, aínda que tampouco debemos caer no romanticismo e a situación é moi dramática, obviamente, non? Entón, por unha banda, mostramos mulleres como esta, non, que representan ese modo de vida máis tradicional, e outras mulleres como esta da imaxe, non, que se chama María e que, bueno, fundou un proxecto co seu compañeiro en Senderiz, en Lobeira, en Ourense, unha pequeniña aldea. É un proxecto moi ben consolidado a día de hoxe, xa leva moitos anos, e o que fan ali, basicamente, é ter o que se denomina como coworking, co-living, non, convivencia. Chegan persoas de moitísimos puntos xeográficos, de todo o mundo, suscitou interese incluso a nivel internacional, e, bueno, é unha nova maneira de habitar o rural, porque sí que si atendemos a esa maneira de habitar de xeito tradicional, como digo, pois basicamente está esmorecendo e quedalle pouco, non? Aquí vemos a Isolina, que é unha muller de Piornedo, durante a Mallega, xunto con outras mulleres, son sobre todo mulleres, fundaron a Asociación Teitos de Piornedo, que loitan por preservar as pallozas. Bueno, as pallozas xa sabedes, non? Unha construción de carácter medieval, moi antiga, e que prácticamente agora a paisaxe ali en Piornedo pois son teitos de latón, de chapa, bueno, non sei exactamente que material,
pero que é moi custoso, non, teitar as pallozas, non teñen casi axuda a nivel institucional, contan con moi pouquiña axuda. Entón, bueno, dende aquí sempre pois mandarlles o noso agarimo, a nosa forza, e ademais destas accións, non, de cultivar o centeo e facer a mallega, pois realizan outro tipo de actividades como é o Pola Vila, que son concertos e foliadas e ceas dentro dunha palloza, fan rutas de sendeirismo, fai pouco estivemos facendo con elas a ruta da transhumancia, cos pastores que ainda quedan, facendo a transhumancia, a zona de León. Bueno, é unha pasada, non, acompañar estas persoas que como digo, pois preservan e dignifican o territorio. Esta muller é Ana Corredoira, Ana da Cernada, tamén comunmente coñecida, non? Que vive nesta aldea, apostou por continuar coa granxa familiar, é produtora de leite ecolóxica e tamén, xunto con outras mulleres da zona da Ulloa, fundou, creo que se chama Cooperativa Vacas da Ulloa. Tiña todo iso aquí nos apuntamentos que non me funcionan, pero creo que é así. Esta muller chamase Pura, coñecina nunha fría mañá de inverno en San Xoán de Río, que é un dos concellos máis despobados de Galicia, e aí viña de coidar o gando, despois iba a coidar da terra e despois iba a coidar do seu marido que estaba encamado. Como digo, era unha fría mañá de inverno, nevaba, e bueno, xente de outra pasta. Eu considérome que son bastante traballador, pero estas mulleres non sei, son un exemplo. Ela é Margo, que seguramente coñecedes a súa historia a través da película das Bestas, de Rodrigo Sorogoyen. Bueno, chegou a Santoalla buscando un lugar para facer un proxecto de vida co seu compañeiro e despois pasou todo o que pasou. Ela continúa ali, cumprindo o seu soño. A verdade é que fai tempo que non a visito e teño ganas. Ela é Áurea, vive en Puxedo, en Lobios, en Ourense, e contounos, cando a visitamos, pois como facía carbón e como iba a vender despois polas aldeas, non? Como vedes, está sorrindo, non? Ainda vai vestida con ese pano negro, símbolo do loito, non? De gardar esas ausencias, pero tamén nos gusta retratar pois estas mulleres, non, con este rostro sorrindo, non é o meu retrato favorito, non, da miña carreira, pero creo que representa un pouco tamén pois esa parte máis optimista, non, máis positiva, inda que, como digo, é unha maneira de ser e de estar e que está a esmorecer. Ela é Virginia, e xunto co seu marido Manuel, pois aínda traballa con un arado romano no corazón dos Ancares, en Becerreá. E un pouco o proxecto, pois como digo, xurde para iso, non? Para preservar todo este tipo de prácticas tamén e de pensar en como serán vistas estas imaxes, estes documentos co paso do tempo. Ahora mesmo está a exposición que temos, está en Ferrol, todas estas imaxes van acompañadas de textos dos meus compañeiros e compañeiras, textos maravillosos. Tiña un preparado para ler, pero como fallou o ordenador, pero non puiden, pero vamos, que recomendo que visitedes a exposición porque é moi enriquecedora a nivel do proxecto de todas as linguaxes, non? Coas que conta o proxecto, incluso unhas pequenas pezas audiovisuais, etc. Estas son dúas mulleres que chegaron de Alemania a Mañón e onde están realizando un proxecto para rehabilitar unha aldea e bueno, prácticas de permacultura, cultivos sostibles, bueno, a tipoloxía xeral, non, que vemos nestas persoas, sobre todo que veñen de fora, de outros lugares, pois é que escapan das cidades para buscar un ritmo de vida máis sosegado, fuxindo do estrés, da ansiedade. E a mí pareceme moi interesante e tamén lanzo a reflexión de que creo que cara onde deberíamos ir todo o mundo, non, un pouquiño. Ela é Natalia tamén, da zona da Ulloa, do corazón de Galicia, é unha apicultora,
bueno, que cree e loita polo seu territorio. Obviamente todas estas persoas desta zona, non, da Ulloa, pois todas elas estaban moi implicadas na loita contra a implementación de Altri, non? Todas elas. Ela María José, que é da zona de Silleda, e realizou un proxecto no que vende sobre todo froita deshidratada. Despois de quedarse en traballo, voltou á antiga casa familiar, que estaba en ruínas, rehabilitouna, e bueno, ora ten este proxecto, non? Esta muller non sei como se chama, pero é unha mariscadora, e bueno, Galicia hai que entendela obviamente coa temática do mar, e hoxe que estamos ademais na Coruña, son de interior, son de Ourense, e bueno, as mariscadoras que están sufrindo unha situación moi precaria a nivel laboral, tanto de salarios, a reducción da produción, toda a contaminación, despois, ao mesmo tempo, sufren moitas enfermidades asociadas ao seu traballo, non? E non están recoñecidas. Entón, bueno, penso que tamén é importante recoñecer o traballo destas mulleres. Bueno, xa vedes a posición na que está esta muller. Eu teño acompañado as mariscadoras durante varias xornadas e cada vez que saio dali saio destrozado. Ela é Luz e chegou a Ernes, a Negueira de Muñiz, e fundou unha cooperativa na que vende mermeladas, patés, conservas ribeiregas, cooperativa, que non me lembro agora do nome, tamén o tiña apuntado por aquí, Ribeiregas. Bueno, unha persoa maravillosa, é Luz e ten luz, e eu pregunteille un día pola noite, estaba ali con ela na aldea de Ernes, e pregunteille: Luz, ti non tes medo porque aquí non hai farolas de tropezar e caer? E ela contestoume: bueno, podo caer, pero prefiro ver as estrelas. E quedoume esa frase aí grabada, non? Porque o que valoramos na vida e o modelo de vida que queremos ter. Ela é Guillermina, tamén da zona de Negueira de Muñiz. Tanto Luz como Guillermina foron das primeiras persoas que chegaron ali. Aí está coa súa nai, que faleceu pouco tempo despois desta imaxe. E ela é María, que tamén é desa zona, non? Vive tamén en Ernes, e é unha muller que traballa na extinción de incendios forestais, pero como moitas destas persoas, despois na tempada de verán, adícanse a rapar as ovellas. E tamén preguntándolle unha vez a unha destas persoas desta zona de Negueira, decíalle se lle chegaban os cartos, non traballando tan poucos meses ao ano, non? Porque non traballan moito, son 4, 5, 6 meses. E esa persoa tamén me contestou: depende o que ti precises para vivir. E esa persoa chegabanlle os cartos. Ela é a Ida, e coñecina na escola de Negueira de Muñiz tamén, cando estaba aberta, porque ahora xa está pechada outra vez. Era un momento de esperanza esta imaxe, non? Porque a escola estaba reaberta, non? Despois de moitos anos pechadas por todas as persoas que chegaran ali, a esta zona de Negueira de Muñiz, pero agora pois baixou, xa non chega xente e voltou a pechar. E falando con Aida, lembro que me comentaba unha cousa moi interesante, que era a cuestión de que ela xa estivera noutras escolas traballando, e comentábame que ela notaba como nestes nenos veía unha capacidade máis creativa, non? A creatividade destes nenos era maior, porque son nenos que se crían, que nacen entre a natureza, seguramente tamén teñen outro tipo de limitacións, ao mellor de interacción social, non o sei, pero nesta cuestión da creatividade decía que era moitísimo maior, que la notaba. Aquí trae unhas pandereiteiras, vestidas con traxes tradicionais, non? Que, para velos, pois iso, hai que ir a unha foliada, unha romaría, neste caso é a romería etnográfica Raigame, e, símbolo tamén un poquinho de esperanza e da nosa cultura, non? Elas son dúas mulleres que se coñeceron tamén na zona da Ulloa durante o Festival Agroqueer,
e ahora son médicas e permanecen neste territorio e son unha parte fundamental do territorio. Eles son Mauricio e Cintia, que chegaron a San Xoán de Río, como pon aí nesa lenda, non? Na porta da súa caravana, onde viviron varios meses, viaxando na procura dos seus soños. Esta é unha muller cuidadora e tamén me gustaría reivindicar un poquinho esa parte, non? Das mulleres que permanecen no rural cuidando dos seus pais, porque son casi sempre mulleres, e ademais hai unha tipoloxía agora bastante concreta de mulleres migrantes que veñen de outros países, que veñen de outros lugares, e que grazas a ela, pois, as persoas maiores pois poden recibir tamén atención, non? E ela é María e emigrou, estivo en Barcelona e decidiu volver á súa casa natal, ao seu territorio, en Folgoso do Courel, para morrer no seu lugar de orixe. 5 minutos, sí, teño aquí. E estas montañas que estaba mirando María non son exactamente as mesmas, pero son prácticamente as mesmas que esta fotografía, que é o incendio, o peor incendio da historia de Galicia, cando estaba entrando no Courel o ano pasado, que foron máis de 30 e pico mil hectáreas. E ela é Maruja, que é unha muller que coñecí no ano 2013 en Toubes, en San Cristóbal de Cea, e esa noite non podía dormir, obviamente, por este incendio que afectaba a súa aldea, e aquí vémola con unha cara de preocupación, pero podídemosla coñecer e visitar anos despois, e unha muller encantadora, que sorrí moito, e que cando vas a visitala alegrase moitísimo, diche que estivo pensando moitísimo en ti, por si non te volví a ver, e agasállache con, pois non sei, patacas, calcetíns, calquer cousa. Estas son dúas mulleres da miña zona de orixe, da zona de orixe do meu pai, Carbellá de Avia, na comarca do Ribeiro, que estaban loitando contra o lume o ano pasado. Bueno, vi moitas persoas mozas, moitas mulleres, pois loitando contra as lapas, non? Cando se di que as novas xeracións pois non asumen ou non se responsabilizan dos momentos actuais, pero tamén doe ver persoas maiores, non? Sufrí esta lacra e a verdade é que, como vedes nas imaxes, pois me atopo moitas persoas maiores, neste caso unha muller tamén da mesma zona, en Carballeda de Avia, pois como vedes, pois cunha xesta, non? Que pasou o ano pasado, que a moitos lugares non chegaron os servizos de extinción, non chegaron os bombeiros, e foron os propios veciños e veciñas os que tiveron que asumir e loitar contra o lume. O mesmo que esta muller xa da zona de Chandrexa de Queixa, que non vou comentar nada máis porque agora veremos un pequeniño vídeo dela. E o mesmo que Manuela Senmedo. Denominouse Manuela Senmedo esta muller que saltou un pouco a palestra mediática durante un incendio no ano 2012 na aldea de Laioso, en Vilar de Santos. Si vedes a súa man está chea de cinza. Manuela, a súa vez, era viúva dun bombeiro forestal e tivo que loitar contra o lume con máis de 80 anos. E esta aldea de San Vicente, en Vilamartín de Valdeorras, e este estado no que quedou despois da primeira foto do peor incendio da historia de Galicia, quedou completamente arrasada, e aí, pois, obviamente, marchan moitas cousas a nivel económico, pero tamén moitísimas cousas a nivel emocional, e todas esas lembranzas de outras xeracións, desas xeracións tamén de mulleres, non, que veíamos. E, por último, se isto funciona, quería rematar tamén con 3 mulleres que tiveron que loitar contra o lume o ano pasado. En cuestión de media hora tiñan nestes prados, e aparte de estar nestes prados, saltou xa por esa ladeira toda e envolveu o pueblo todo. Chegaron os medios onde non xa ver a nada, xa nos intentaramos apagar a nada, sacaramos os animales e sacaramos as persoas do todo. Porque sabíamos o que había. Nadie nos lo quería, pero nós sabíamos o que había porque viñamos divididos outros pueblos. Non sei, é unha cousa que non ten explicación, porque aí lá tiñámoslo controlado, de repente deu un aire e levou un patrón por lá, e por iso nos escapamos.
Esto no se puede acabar con nos. No hay otra. De verdad. Trago 40 años aquí en España que os sufro con esto. Nunca vi tal cosa. Nunca, jamás en mi vida vi tal cosa. De verdad. Lo que está pasando hace nunca vas a saber presente. Este sin fin y riesgo. De verdad. E xa está. Estaba subtitulado porque o empreguei anteriormente para outra cousa, non? Por, claro que é un pouco raro, non? Que se escoita en galego subtitulado castelán. E bueno, pois isto é o que sufrimos todos os veráns, impotencia, carraxe, e ora as portas, pois veremos como vai, pero pinta complicado de novo. E pola miña banda nada máis, xa está. Ben, pois moitísimas grazas a Brais. Se vos queda algo de alento, que a min case non, pois temos 5 minutiños ou así para preguntas. Sí, ali, a micro. Simplemente, as fotos fixéchelas para este proxecto ou sois facer fotos etnográficas? Tes unha liña de investigación nese canal? A ver, eu traballo en medios de comunicación dende o ano 2010, entón moito do traballo que fago é para publicar tanto en xornais ou axencias de noticias, pero sí que é certo que no proxecto David Arrobaleiro pois levamos varios anos como moi focalizadas e buscando determinadas temáticas moi concretas para traballar, entre as que tamén, tristemente, pois, por exemplo, están os incendios forestais e outras cuestións ambientais asociadas. Pero digamos que hai un traballo tamén neste proxecto de recuperación de arquivo, pois como víamos, por exemplo, a imaxe de Manuela, que é a máis antiga, por exemplo, que temos na exposición que agora está en Ferrol, que é do ano 2012, non? Tamén hai unha revisión de arquivo. Eu xa me vou facendo vello tamén, entón xa hai bastantes imaxes por aí. Máis preguntas? Sí, ali. Non, perdón. O micro. En Ferrol está na sede da Fundación ata o día 31 de xullo. De xullo. Ata agosto, ata comezos de agosto. Pois mira, a Coruña é a única cidade así capital de provincia, digamos, que nos vai quedar, así que se tes algún contacto, pois... Eu toquei portas, pero non me fixeron moito caso de momento. Ben, pois moitas grazas de novo a Brais. Se non podedes ir a Ferrol, eu vos recomendaría que vaiades, porque a exposición merece moitísimo a pena, pois entrade na súa web, que ali podedes ver moitas destas fotos. Entón, grazas a Brais, xa temos a continuación a Ana Cabana Iglesias. Non sei se... Ben? Sí? Eu berro moito sempre. Sei que tampouco... Bueno, quero empezar agradecendo moi sinceramente o convite da Real Academia Galega,
a Fundación Leo Seoane por acollernos, non? Por estar aquí, e moi sinceramente por seguir aí aguantando a todas e todos vos, non? Eu quedo preocupada porque xa está todo dito, entón estou aquí, teño 20 minutos de recheo, pero en verdad vades ver que moitas das ideas sustanciais da tarde xa saíron, por tanto estou hasta cómoda pensando que se non digo cousas xa está, porque xa se dixo cousas tremendamente importantes. Eu viña cunha presentación que é lastimosa despois de ver, claro, as fotos de Ruth Matilda, menos mal que algunha traía, pero tal, e despois das fotos de Brais, é que foi, isto é unha, claro, queda unha, pero bueno, el dicía, no, que estudiou xeografía e historia. Eu tamén, pero eu quedei aí, pero fixo despois fotografía, entón vais a notar que non. Pero hasta me parece, vou dicir, que hasta me parece poético que nun encontro sobre Ruth Matilda, os dous que acaben señan dese Ourense a Lugo, ou Lugo a Ourense, que non sabemos nin se o hai, nin se o empezou, nin se está por si publicar, ni nada. Pero aquí estamos tamén os de Lugo e os de Ourense, que algo temos que dicir sobre Ruth Matilda. Non vou, pero... No? Agora sí, sí, bueno, vou así, non pasa nada. Sí, estupendo. Ah, no, isto era, non miréis. Sí, isto era por empezar, cando vou falar de mulleres rurais, a miña investigación non se centra, agora nos últimos anos sí que estou traballando en proxectos de investigación sobre muller historia das mulleres rurais, eu veño dun estudio do mundo rural e do franquismo, que é, digamos así, o inicio do meu traballo profesional como profesora da Universidade de Santiago, do Departamento de Historia. Creo que cando hai poucos suxeitos nos que a xente a que vas falar tiña tan claro de que vas falar. E vou dicir, cando vostedes viñeron, se alguén lles dice as mulleres do rural galego nos tempos de Ruth Matilda, eu sei perfectamente a imaxe que teñen na cabeza. Porque ninguén ten unha muller nova. Ninguén ten unha muller vestida de cores. Ninguén ten unha muller sen enrugas na cara. A que non? Pois é que no rural habitan mulleres novas vestidas de cores, e habitaban, que dos que habitan xa nos dixo moito a extraordinaria conferencia de Brais, non? Pero eu vou falar do estereotipo que temos contra as mulleres rurais, contra as mulleres rurais. As mulleres rurais son tremendamente ahistóricas para a sociedade que as imagina e que as ve, por moito que sepamos que non son así. Vostedes saben que as mulleres rurais non son así, como estas. Estas dúas son unhas mulleres rurais, pero é a imaxe de muller rural galega que todo o mundo ten. Se nun buscador, que non vou dicir o nome, pero deses que usamos como usualmente, poñen muller rural galega, sale isto. Sale isto. E é igual que busques no 19, no 1920, no 1980 ou no 2026. Sale invariablemente isto. E isto xa dá que pensar. Xa dá que pensar. E tamén explica moito das razóns que veño aquí a explicar de por que non son exactamente as actrices principales da investigación en historia. Vamos dicir así, non? Pero temos que acabar cos estereotipos. Os estereotipos calan na construción cultural que temos as sociedades, pese a coñecer a realidade, que é o increíble, non? Pese a coñecer a realidade. As mulleres e homens que coñecen o rural, seguimos pensando no rural a través destas imaxes, que negan toda a diversidade, e iso é un problema. O rural estivo e está cheo de diversidade, a todo nivel, idades, dedicacións, porque falamos de muller rural. Que é unha muller rural? Vamos a empezar ao gordo. Que é unha muller rural? Habita o rural, traballa no sector primario. E se traballa no sector primario, que é? Gandeira, labrega, pastora, artesá, pois non é o mesmo. Facemos etiquetas grandes, porque na investigación é necesario para entendernos, pero temos que evitar caer nesta idea de homoxeneidade, nesta idea de a historia, de que non pasou polas mulleres a historia. A historia pasou por todos e por todas, e as mulleres do rural galego e dos outros rurales non quedaron nin atrás, si que as deixamos nos marxes, pero non quedaron atrás, E xa podía estar, pero vou seguir con esta, non? Porque, claro, sempre é, claro, en Galicia como somos, somos tan así, somos igual que no resto de sitios.
porque eu cando me preguntaba por que en historia, facendo historia, ao mellor a Brais lle pasou, é difícil que che falen de mulleres, sacada Isabel II, non? É difícil que che falen de mulleres do rural, porque damos por feito que temos unha historia que se fixo en neutro, pero en realidad fixose en masculino, non? Fixose, escribiuse en masculino. Entón, cando empecé a preocuparme por esa historia das mulleres contemporáneas do rural galego, digo, bueno, pois vamos ver noutro sitio, porque estes outros sitios, estas outras historiografías, xa seguro que teñen andado, non? E pensei, home, Holanda, Países Baixos, non terán outra cousa máis que mulleres rurais, tulipáns, queixo, o sea, aí todo. E encontrei este cartel que van ter que confiar en min se non saben neerlandés. Se saben neerlandés xa están. Pero aí pon, parece, teñen as mulleres historia, teñen as mulleres, non dice do rural, pero miren a foto. Urbanas, isto do vídeo de Ámsterdam non son. E da Haia tampouco, non? Son mulleres rurais. Nos anos 80, a xente, preguntábase onde estaban as mulleres se tiñen historia as mulleres holandesas. Nin tan mal as galegas tamén nos estaban preguntando nos 80, naide sabía se tiñan historia. A min hai 2 libros da mesma autora que me parecen moi reveladores e que nos levan a que tamén nos Estados Unidos, ese sitio onde teñen de todo, pois tampouco tiñan historia das mulleres rurales. Hai unha historiadora que é Joan Jensen, que ten un capítulo nun libro que me gusta moito do 2000, que o titula Ahora ves, ahora vela, ahora non a ves. E dice, ela fai un estudio sobre o Val de Virxinia, que é este sitio das películas onde collen algodón as mulleres. Entón dice, como é tan fácil velas, saber que existían históricamente collendo algodón nas fincas, é porque non están nos libros. Aparecen na realidade, pero vas ao libro buscar as señoras que apañaron o algodón, como aquí, tantas cousas que apañaron, como as marcadoras ou demais, e non están. E despois, 6 anos despois, foise ao seu estado natal, a Wisconsin. Wisconsin é, en términos casi Galicia, moito máis grande, pero viven do leite. Agora xa da cerveza, pero históricamente o leite é unha produción fundamental para eles. E ela estudiou como se construíu ese estado entre 1850 e 1925, porque todos os libros de historia que había dicían que efectivamente son as películas do oeste. É un estado construído a sí mismo, que nos que os homes fixeron guerra continua contra a población aborixe, autóctona do momento, población nativa do espazo. Entón dicía, claro, vamos a ver, se os homes blancos estaban loitando contra os homes nativos, se todo foi guerra, quen facía o resto? Quen facía de comer? Quen plantaba? Quen comerciaba? Quen facía todo? E esa é a pregunta que se fai para facer este segundo libro, no que ademais xa introduce un tema moi interesante, que claro, as mulleres faltan, pero ollo que hai mulleres que faltan máis que a outras. As nativas aínda había menos que as mulleres blancas. É dicir, isto é interseccionalidade, é a idea de que hai moitas cousas que cruzar para chegar a saber todas esas niveles de opresión que sufren as mulleres. As mulleres blancas sufren moito menos que moitas mulleres racializadas, as clases sociales altas moitas veces. Por tanto, outra vez volvemos á diversidade. Volvemos á diversidade que é importante nas mulleres. As experiencias, por ser femeninas, non son homoxéneas. Non o son. Non o poden ser. Por tanto, acabar con esta idea de muller homoxénea que nos vale para todos. E por que non estudiamos, e voume botar a culpa, porque eu fago historia rural e fago algo de historia das mulleres e do xénero. Entón, por que non tratamos as mulleres rurales como pasaba nos Estados Unidos, como pasaba en Holanda, tamén pasou en Galicia? Por que? Porque a historia rural centrouse noutros ámbitos que teñen moito que ver co productivo, coa introducción de maquinaria, cos tipos de contrato. A historia rural en Galicia é esplendorosa. De Ramón Villares Paco, unha historiografía, unha escola historiográfica de moita calidade, pero non tuvo no xénero un elemento importante a hora de explicar, non viu ese elemento importante a hora de explicar cousas. Viu a clase social, viu a comunidade, viu outros conceptos, pero non o xénero. É que lle pasou aos estudios de xénero. Os estudios de xénero en España están un pouco retrasados con respecto ao resto porque o franquismo non era un espazo abonado para o estudo das mulleres. Entón, evidentemente, hasta o final do franquismo, hasta os anos 80, non empezou a haber xente, a esas pioneiras que dentro das universidades e da investigación empezaron a centrarse en mulleres. E durante o primeiro percorrido, o largo percorrido, moi exitoso que levan os estudios de xénero en mulleres, centráronse en mulleres que demostraban o valor das mulleres, o empoderamento, as pioneiras. Eu poñía aí unha foto estupenda e magnífica de Margarita Ledo, que é
de Castro do Rei como a min, e é o perfil de muller do que os estudios de xénero se centran. Mulleres rompedoras, mulleres comprometidas no político, tal. E iso, asúmese que iso non está no rural. Asúmese que iso está no urbano. A novidade, os rompedoras, todas están no urbano. Entón, entre uns e outros deixamos un baleiro. Deixamos un espacio baleiro con un suxeito baleiro. Entón, quedaron as mulleres sin mirar. Sin mirar. E agora, unha vez botada a culpa, sin mirar era isto, que non temos perfiles, non temos caras. Temos bultos, asómanse nas fontes, nas comunidades, sabemos que están, ninguén. Eu escribí unha tese sobre a sociedade rural galega, porque falar mal de alguén, podendo falar mal dun mismo, é tontería. 300 e pico páxinas, acabou sendo un libro, pero eu escribí máis, casi 1000 de tese, sobre a sociedade rural galega no franquismo. Se cito 5 mulleres en momentos moi puntuales, non me preguntei, non me fixen unha sola pregunta sobre as mulleres, ni unha sola. E fixen no 2006, que tampouco hai tanto. Efectivamente, faltábanos verlle a cara, ver o perfil, darlle esa importancia que merece. Non só que che salir algunha vez nunha fonte. Tiñámolas de costas, estábamos de costas a elas. E tan de costa estaba que vou citar un traballo que me encanta absolutamente, como todo o que fai algo novo, que é absolutamente maravilloso. Fixo para Luces, para a revista Luces, en febreiro do 20, unha chega que se titulaba Os ollos da miña nai. Esa é a súa nai, non? E a súa nai, cando lle dixo, non, mamá, vou facer de ti. Vou facer eu aquí para Luces, uns folios sobre tudo. E a mãe dixolle, de min non vas poder contar nada porque eu non teño historia. Porque historiadores e historiadoras non miramos para elas e elas créense sin historia. Como se elas non tuveran ningunha trascendencia. Supoño porque pensan nas guerras, as que van os homes. Supoño que pensan nos parlamentos, nos que están os homes. Supoño que pensan nas industrias grandes que son propietarios os homes. Eles non ven espacios. Isto é un drama. Isto é un drama. É un drama. Porque en sitios como Galicia, se elas non teñen historia, que non a ten ninguén. Non a ten ninguén. Efectivamente, a historiografía galega nos últimos anos ten traballado moito. Traigo aquí libros de compañeiras que xa se echan en formato máis de manual ou en específico, libros máis que teñen máis anos ou menos, pero son todos bastante chegados no tempo cando empezamos, como colectivo, digo, son todos de compañeiros, como digo, e compañeiras, empezamos a ver que as mulleres tiñan trascendencia, tiñan importancia, e isto é fundamental a historia das mulleres, é dicir, o boom que tuvo a historia das mulleres a nivel europeo e internacional. En todos os sitios empezou a buscar eses suxeitos que non tiñamos estudiado. E de repente apareceron libros como estes, tremendamente interesantes, que permiten empezar a velas, non? Porque é difícil, dicía antes, a culpa é dos historiadores e historiadoras que non as miramos. Pero por que non as miramos? Porque non son fáciles de ver. Non son nada fáciles de ver as mulleres do rural. Primeiro, porque son o que eu chamo, elas sempre están nas fontes, cando nos miramos a documentación, que é a fonte básica para, unha das básicas para historiadores e historiadoras, elas sempre as contan outros. Sempre están contadas desde a outra idade. A min as mulleres que van á cadea contan o xuízo ou Garda Civil. As mulleres que lle puxaron unha multa por levar o bañador, cando non se podía levar bañador porque era impúdico, contame o cura. Cando me falan das alumnas da clase tal, falanme un home que era o mestre. É dicir, esta idea de que che conten outras, que é un relato feito desde a outra idade, usando a Todorov, non? É algo moi propio dos grupos subalternos, que alguén fala por ti porque tú non tes voz, decía Spivak, non? Tamén, dices, a prensa, outro elemento central para facer historiografía. Pois os xornalistas mulleres tardaron, son menos, e moitas veces non tratan sobre as outras mulleres, por tanto, tamén son homes os que non nos contan. Igual, os donos das fábricas, porque traballan en fábricas, traballan en industrias, fan cousas. Quen son os donos que nos falan das obreiras, que queren mellor soldo ou que non están conformes co horario? Os homes. E falanos delo Estado. O Estado está cheo de homes sempre. Hasta hai nada. Todos, de alcalde para arriba, eran homes. Entón, as estadísticas, por exemplo, nas estatísticas non aparecen segregación por xénero. Entón, as mulleres escápansenos. E despois as identificacións. O franquismo fixo cousas terribles por todos os lados. Pero unha cousa terrible que non se lle bota en cara é que homoxenizou as mulleres baixo unha etiqueta, que é os seus labores. Aí va. Iso invisibiliza absolutamente as mulleres, desde todo punto de vista. Desde todo punto de vista. Porque non só o puxo no documento para evitar que eu sepa que fan. Eu e os máis, porque en Andalucía, imaginen Andalucía, eu teño unha compañera que traballo moito con ela da Universidade de Granada. Son todas xornaleiras en Gea. Todas son xornaleiras.
Pois son sus labores. Pois son sus labores. Pois vai tú facer unha investigación historiográfica. O que tapou, pero é que non só tapou o futuro, tapou no presente. Cantas mulleres, ou mellor por idade aquí non, pero das súas nais ou avós, cantas mulleres se identificaban como non, eu as miñas cousas, as miñas labores. Elas mesmas. Cando lles demos voz, elas mesmas se autoidentificaban como sus labores. Sempre o digo en castelán, porque quedou o punto, non? Entón, temos ese problema de ver, non? E, pois, hai veces que sí, dirán, bueno, pois non sempre son os homes quen escriben deles, claro que non. Hai mulleres que escriben sobre outras mulleres. Sección femenina. Sección femenina pasou 40 anos escribindo sobre mulleres. Algúnha vez sobre mulleres rurais, claro. Outra vez desde outra edad, porque volvo ao mismo. Ser muller, ser do mesmo xénero, compartir identidade sexual non nos convirten iguales, nin en moito menos. Non? Por tanto, temos dificultad para chegar. Metodolóxicamente é moito máis complicado que acoller os deputados de Cortes, que é moito máis deputado, non? E como se fai, como tratamos de visibilizalas, non? Bueno, primeiro empezar, ollo que non as visibilizamos cando son Galicia é pequena propiedade, por tanto, a muller que traballa nesa pequena propiedade, que por suposto non é súa. Porque hasta a lei do 21, 2000, estamos nos 2011, hai unha lei que di que poden ser copropietarios, é dicir, que non só o home, senón a muller, pode ser copropietaria da súa explotación. Bien. Dada a emigración que houve, que xa falamos un pouco da emigración, efectivamente, moitas mulleres, a diferencia de España, tiñan o seu nome a propiedade, moitas máis que en outras zonas de España, pero ainda así, non todas, nin de lonxe, non? Pero cando nos empezan a interesar as mulleres rurais na historiografía, están na narración, cando cambian de pel, o que eu chamo cambiar de pel, o sea, mentes tú traballache na túa explotación en Castro de Rei, aí naide mirou para ti, pero hai que seas migrante, que se te vas a América xa temos estudios sobre mulleres migrantes. Ollo, porque se te faz universitaria, as mulleres e a universidade teñen historia. Ollo, porque se te faz obreira tamén, as mulleres que traballaron na costa de Pontevedra e da Coruña enlatando as sardiñas, esas teñen historia. Porque hai documentación sobre eles, porque xa eran obreiras. Xa funcionaban de outra maneira. As represaliadas no franquismo, moitas veces eran mulleres rurais. As mulleres mantuveron claramente o movemento guerrilleiro. Pois se te represaliaban, sí. Se fuxo a un campo de concentración, estuveche na cadea ou te mataron, aquí temos unha historia. Pero é a idea de tes que facer algo que te saque do colectivo de muller rural do sector primario, que traballa no sector primario para, non? Porque as fontes sí que falan de ti. Entonces nos temos moito máis fácil mirar, non? E por iso é tan importante a fotografía de Ruth Matilda. Acabo aí, vou acabar ben, non? Que é a idea de con que podemos facer historia. E podemos facer historia das mulleres con fotografía. A fotografía vale-nos moito. E temos moito en Galicia, non? E tamén a fonte oral. Preguntar. Darlle esa oportunidade que elas mesmas, as que quedan, non? Porque esta xeración de mulleres, claro, desde Ruth Matilda xa non queda ninguén, evidentemente, non? Xa estamos falando dunha de que vitalmente a última xeración viva xa nin siquiera é da Guerra Civil. Estamos agora coas posguerras, mulleres moi pequenas nos anos 40, que aínda teñen algunha lembranza, non? Pero é a idea de preguntarlles, porque non teñen saber académico. Se ven as tasas de analfabetismo no mundo rural, é dramático, dramático. Pero teñen saberes, que é diferente ao saber académico, pero non menor. Non menor. Entón, hai que aproveitar toda esa memoria, todos esos saberes desas mulleres, e a fonte oral revélanos moito, non? Despois puxen epistolario, porque certamente moitas veces lograron, cunha mínima de instrucción, escribir cartas sobre todo a maridos migrados. Falaba Alba daquela de homes que non sempre responderon como é debido á muller que quedaba sola, non? Pero sí que hai moitas veces parellas ou familias que manteñen cartas, non? E despois o que sería, que eu sempre poño coa aspiración de algún día atopar un diario. Non está na lógica campesiña ese escrito de diario, nin así, pero non renego de un día poder encontrar un que ben me gustaría, non? Acabo, porque traía moita cousa, pero quería vir aquí. As fotos de Ruth Matilda, porque son sumamente importantes. Eu non, vou ser impopular, porque está Brais aquí, pero eu non creo, a fotografía non é a verdade, a fotografía é a mirada do fotógrafo ou da fotógrafa sobre a realidade, non? Unha cousa é non facerlles posar, non? Aí, de ponte, que te saco así, e outra cousa é que non hai unha selección de esta gústame, esta non me gusta, esta sí, esta non, non? Ai, mira que ben que están aquí, aunque fora un momento, é dicir, hai unha mirada detrás que é a que nos intermedia, igual que na traducción, hai unha mirada intermedia, non?
Entón, non estamos coa verdad, igual, nin nun documento, nin nunha fotografía. Pero a verdade é que é moi reveladora, volvemos á palabra, non? Eu teño un compañeiro que admiro moito, que é de socioloxía, que el fala de sacar o velo, non? Como hai que desvelar, sacar o velo que hai. E as fotografías de Ruth Matilda son interesantísimas por algo que decía Marilar xusto na presentación. Porque se unas vai vendo, e eu evidentemente non cheguei a esas 15.000, canto falábamos dunha locura de fotografías, de 50.000, unha cifra loca, non? Cheguei ás que Alba me vai contando, me vai dicindo, as que ten no libro, as que ten no outro libro que fixo para a Fundación, o catálogo de exposición e demais. Pero o que abrolla, o que se ve, son mulleres sempre traballando. Sempre traballando. E moitas veces xuntas. O traballo colectivo foi moi importante no rural galego. Ahora ben, eu definía, se recordan o título, e puxen algo non sei que, non sei cuánto, traballo e traballos. Porque unha cousa é o traballo e outra é pasar traballos. O galego é moi fino para as cousas, non? Non hai idioma como ele, é así. As mulleres traballaban. Dícenme que sí que a cabeza, pois está... Eu teño dudas, Porque as fontes escritas din que non. As fontes escritas dicen que non. As fontes escritas asumen que as mulleres galegas pasaban traballos. Traballar é ter un horario, traballar é ter un soldo, traballar é ter un contrato, traballar é ter unha visibilidade, traballar é ter un recoñecemento social. Estas mulleres todas non tiñan nada disso. Estas mulleres estaban na súa casa. É igual que as vexas foras, na feira, é igual que traspasaran o pindo andando, e é igual que coa súa forza tiraran cos trelos pola rede do peixe. As mulleres eran invisibles para o mundo laboral, porque non tiñan nada do que antes dixen que é o que fai o traballo, o que revela, o que saca o velo do traballo. Por iso, cando temos centos e temos moitas miradas, porque non só está Ruth Matilda, por sorte moitos outros investigadores e investigadoras de fora, de dentro, hai coleccións moi importantes que siguen insistindo, non só nos 20, nos anos 30, nesta idea de traballo colectivo, visibilización. Estas son de Müller, que está tamén a Fundación, fixo traballo sobre elas, mulleres rurales ocupando o urbano, que nos olvidamos de que salían da casa e ocupaban o urbano. As leiteiras de Ruth Matilde vendían en Santiago, vendían en Lugo, que no rural non facía falta que nos venderan o leite que tiñamos na casa, non? Entón, esta idea, a min pareceme relevante, de a desconsideración que ten a documentación, a memoria histórica e, por tanto, a sociedade actual sobre o traballo da muller. Pero víamos na foto de Brais, esa muller que daba de comer e dicía, hai que ter en cuenta o cuidado. Cuidado é traballar. Cuidado é traballar. É unha economía sumerxida porque ninguén a paga. Pero iso non quere dicir que as mulleres galegas non traballaran. Non, sus labores, sabes? Sus labores. E eu ama de casa. Non. Pero se as fontes insisten en seus labores e a memoria colectiva incide nesa idea de nada, na casa, no seu, na casa, naturalizar absolutamente. Non, ou ela pasou moitos traballos. Que a min non. Esa muller é que traballou. O outro día estaba nunha charla nunha Federación de Comunidades de Montes que falábamos do traballo no monte, como estaba moi, xa acabo, do traballo que estaba moi masculinizado. Efectivamente, pensan ustedes no forestal, xa antes dos piñeiros e dos eucaliptos, non? E volvemos ao estereotipo, un home cavando, como se as mulleres non foran cavar. Pero é que non temos que considerar, traballa con un home, cantas veces oímos eso dunha muller do rural? Traballa como un home, pois xa dice. Pero é que ollo que consideramos traballar, porque esa muller que quedou viúda ou co marido estaba na emigración foi cavar, ou co marido enfermo, é dicir, esa foi cavar, non? E eso era traballar. Pero todas as mulleres que levaron a comida durante kilómetros para chegar ao sitio onde os homes cavaban no monte, eso que era? Pasar traballos. Eso era pasar traballos. Danse conta, por iso temos que, como sociedade, repensar a idea do que é o traballo e do que é o traballo femenino. Ahora é cara atrás, porque é o que nos vai permitir ver, máis aló de ter as fermosísimas e impresionantes fotos de Ruth Matilda e moitos outros fotógrafos e fotógrafos que o seguiron. Deixamos de falar de pasar traballos e empecemos a falar da actividade laboral e de traballo non pagado, non recoñecido, que é o que pasaron as mulleres na historia de Galicia. Eu creo que con isto, graciñas.
fantástico. Eu sei que todo isto sabe a pouco. Quero lembrar que, ademais de que está en streaming, saudamos a xente que está vendo desde outros lugares, estarán os relatorios no boletín da Academia, cando se publique o ano que ven. Entón, pouquiños minutos, porque a Fundación que xenerosamente nos deixa o local pecha ás 9, aínda temos a música, pero a ver se uns 5 minutiños queren facer algunha pregunta, porque sorde moitísimas do que contou Ana. A mí fixéchesme ver, eu que sí, fun traballadora, porque pertenecín a un sector, e fixéchesme ver algo que non pensara, a diferencia entre pasar traballos e ter un traballo. O sea, grazas por esa visión, porque nunca me decatara delo. E xa teño uns anos. Moitas grazas, moitas grazas. Sí. Por decir algo, no? Moitas veces facemos unha diferenciación entre o traballo productivo, labores productivas, no? E traballo reproductivo. Para as mulleres normalmente separamos, no? O reproductivo é o que se fai na casa, no? Cuidar os fillos, facer de comer, estas cousas asociadas ao doméstico, no? E o outro é o productivo, que dependendo está en mans de homes e de mulleres, dependendo do sector e demais, que iso daría para outra conferencia. Pero o traballo reproductivo, durante moitos anos, na investigación e nas fontes, aparece como traballo improductivo, que debera estar prohibido. Traballo improductivo, non? Pero era esa idea de non pagado, non recoñecido, non tal, non? O traballo improductivo. Eu teño unha compañeira que é un portento de investigadora, que teño moitas, por sorte, no Departamento de Historia Contemporánea, a Estefania Barca, que fala das mulleres nuns términos que a mí me parecen maravillosos para entender, que é forzas de reproducción. Igual que Ruth Matilda reconocía a idea de industria, cando vía traballar as mulleres, as leiteiras, as palilladoras, iso era unha industria, as amamantadoras, é dicir, iso era unha industria, as nodrizas, non? E fala de esa forza de reproducción, porque sacámoslle valor ao traballo das mulleres, pero sacámoslle todo o valor ao traballo de cuidados das mulleres. E ese era 100% femenino, non? E ela dalle unha volta a esta idea de recoñecer a idea dos cuidados como unha forza de produción nese ámbito, non? Como todo funciona porque elas cuidaron. Todo funciona porque elas cuidaron. Xa sei que seguro que hai máis preguntas, pero é que temos que... Contesto che despois. Temos que continuar fora, contesto sin problema. Porque hai un horario aquí e teñen dereito tamén a echar. Entón, moitas grazas a Ana de novo por esta iluminadora. Nada, un gusto. Moitas grazas. Que si queren, si queren ver é aquí. Ai, perdón. Está... No, esto non soa.
pois creo que non funciona o micro de man, entón vou presentar a estas maravillosas pandereiteiras do grupo Cantigas e Agarimos, que son Inés, Bego, Laura, Alma, Inés, e despois da música delas xa non haberá palabras, por tanto, damos aquí por concluído este acto.